E agora con Marcos Vila, o xerente desta Ponte Vella que nos acolle con tantísimo cariño, Marcos. Bueno, é un placer ver isto así a tope, non? Pois sí, un orgullo grande, unha honra para o Centro Comercial que tantos escritores ourensáns pois esteades hoxe aquí deste sitio tan tan bonito, nesta xornada un pouco de convivencia cos lectores, ¿no? Podendo pois falar dos libros, das publicacións de cada un deles. Creo que algo así moi moi fermoso dende a mañá a presentación. Xa onte así presentacións de libros que houve pola tarde e esta mañá pois tamén creo que foi un acto moi bonito, ¿verdad? E agora o acto que teremos tamén do co círculo poético, pois creo que toda a xornada é unha maravilla, é un paso máis respecto ao ano pasado, que xa fora unha xornada moi, e creo que cada ano pois vai ir a máis. Imos increchendo, non? Eso mesmo. Bueno, además o centro préstase e ti és un facilitador. Eso tamén se agradece, Marcos. Pois moitas grazas. Eu, bueno, teño moito cariño primeiro ao Centro Comercial a Ponte Vella, que é un pouco a nosa casa, e despois temos lle moitísimo cariño a nosa cidade e a nosa provincia, a Ourense. Sabes que o xermen de Ponte Vella é puramente ourensán, entón eso fai que, vamos, o noso amor pola nosa cidade, como te imaginas, e a nosa provincia é total. E todo o que podamos facer por colaborar, neste caso, no, en temas culturais, pois con máis motivo, non? Pero todo o que sexa por o noso grande área para que Ourense pois sexa cada vez mellor, hoxe a mañá o presidente Jorge Bermello dicía recuperar o que era Atenas de Galicia, que se consideraba Ourense, non? Oxalá entre todos pois podamos axudar a iso, non? Inda que sexa pois con pequenos grandes área. O mérito principal dende logo dos escritores polo gran traballo que fan. Pois moitísimas gracias. Moitas grazas por facilitar as cousas. Moitísimas grazas a ti.